Boas noites, benvidos á Festa Furada da Fonsagrada. E é para nós un grandísimo privilexio estar con dous integrantes do grupo de folk de Baixo. Vou presentar aos meus compañeiros. Esta é Marín, Laura, María e eu chamo David. E agora, se non vos importaría, gostaríamos de facervos unha serie de preguntas. Adiante, veña, aí estamos, para iso estamos. Para comenzar, como nacen os de Baixo? Vale, pois os de Baixo, primeiro de todo, somos un grupo de amigos que compartimos a afición da música, a afición, ou, bueno, incluso o traballo da música. Hai uns 11 anos agora, un día, pois, o típico, tomando unha, decidimos, bueno, empezando falando de tocar xuntos, etc., que nunca tocábamos xuntos esa formación en concreto, dixemos que podíamos facer un baile unha vez ao mes. Entón juntámonos para preparar un repertorio e facer un baile nun local social de Santiago que se chama Xentalla do Pichel, e facíamos un baile unha vez ao mes, e comezou así a cousa. O caso é que ese baile foi collendo certa zona, empezou a ver máis xente e empezaron a chamarnos para tocar fora dese contexto do baile, que nos facíamos. Entón vimos que a cousa comezaba a despegar involuntariamente, porque non era a nosa intención, pero claro, nos gustosos empezamos a tocar fora daquele contexto e decidimos un pouco formalizar aquele grupo e sacalo, e empezar a mover. Entón, faise un pouco como naceu, un pouco sen querer, casi. Que despedida alegre, que me despido cantando. Ai, ala, la, ai, ala, la. Agora que coñecimos como naceu, por que lle puxestes o nome dos de Baixo? É que Santi, claro, Santi entra despois, este proceso que te conté entra na segunda parte dos de Baixo. Pois, como os comentaba, este local no que tocábamos estaba na parte de abaixo, na parte de abaixo, no soto do local, da Xentalla. Tocábamos na rúa de abaixo, unha rúa de Santiago de Compostela que se coñece popularmente como a rúa de abaixo, e a parte, bueno, sempre nos gustou ese, bueno, un colega de sempre nos chamamos de abaixo, porque estades aí abaixo, e a parte, despois disso pensamos que tamén tiña unha mensaxe cunha carga política interesante, a xente de abaixo, nós ao final somos do povo, quero dicir, non somos evidentemente ricos ni nada disso, co cal parecemos que podíamos usarlo tamén de algún xeito, e aí o nome. A seguinte pregunta é para Santi. Sabemos que tes unha longa trayectoria na música folk. Poderías dicirnos que é a música para ti e cando te empezaste a interesar por ela? Interesarme desde que era bonito. Eu son de familia de músicos aficionados, non profesionais, pero entonces en casa había como unha norma non escrita que era desde que cando chegabas a certa idade había que estudiar música, sí ou sí. Despois xa de seguir eso de maneira profesional era outra historia. Entonces o interés da música desde que era rapaz. Dedicarme a ela profesionalmente non sabía decir cando tomei unha decisión de as cousas veñen dadas a veces porque sí, non tomas unha decisión nun momento dado, senón cando ves que as cousas funcionan, que estás con xente boa, digamos, xente boa no sentido musical, que podes dedicarte a eso, porque algo por os 20 e tantos anos, e xin, bueno, isto é o que quero facer, e quero dedicarme á música un pouco por aí, máis ou menos. Vale, e agora para os dous, que se sente encima dun escenario con tanta xente escoitándonos? Perdón, que? Que sentides encima dun escenario con tanta xente escoitándonos? Sobre todo emoción, eu creo que eso é o hoxe vindo para aquí, falaba con Gon, vimos no coche e fez unha reflexión sobre eso precisamente. Cando te subes a un escenario te emociona o que faz, estás contento e de repente sona todo ben, e da un subidón, eso é brutal. Eso é o que te fai seguir, o que te fai que sigas tocando, que sigas sendo músico, o que alarga a tua carreira de alguma maneira. Hai moitos xente, que está nun punto de profesionalidade, que perde un pouco ese, xa a música pasa a ser unha especie de
bueno, de funcionario, non? Vou ali ao papelo porque non me queda máis remedio, pero estaba ben na casa. Pois cando entras aí en ese estado, aí a cousa empeza a ser un pouco máis chunga. E sobre todo eu que sinto, por lo menos no meu caso, unha emoción absoluta cada vez que toco, cando a xente, vexo que a xente lle gusta o que estamos facendo. Eu comparto o que di o meu compañeiro, a emoción, que si ben é certo que non sempre, para mí, por lo menos no meu caso, non sempre de alegría e de que ben o estou pasando, a veces tamén é exactamente estresante, non? Por exemplo, imos agora dunha prova e que na Fonsagrada a temperatura, bueno, ben, a veces vos, os instrumentos que tocamos son acústicos e sofren moito, con estas temperaturas e con esta humidade que hai hoxe. Entón estás aí, probando e ves que a cousa non está afinada, que non te escuitas ben porque a carpa non sei que se hai barullo da xente. Entón a veces tamén é estresante, pero evidentemente é moi gratificante cando ves, como por exemplo aquí este contexto que hai un mogollón de xente que baila, que participa na música e que non és tú tocando, non é iso, é todo o que ali se forma, non? Entón a xente que participa na música, que incluso canta ou baila ou está simplemente mirando para ti, non? Entón iso é a parte, bueno, pois sí, eu creo que a emoción sempre está aí. Eu xente como Santi ou como Kim, que levan moitos máis anos, pois ainda vexo que efectivamente se emocionan, que están nerviosos e ansiosos e contentos de estar aí e bueno, eu tamén me parece que ese é un pouco o motor de todo isto, porque os cartos non son. Non, el gusto de ricos non nos vamos a poder, seguro. Baixo un directo grabado no Festival de Lorient. Como recibe a xente de fora de Galiza a vosa música? Aí poderíamos contestarlo. Sí, de unha maneira excelente, flipante. Non sabemos a veces o que temos. Non somos capaces de valorar de verdad o que significa a música galega. A música tradicional ten un poderío que non vos imaginades o poderío que ten. Iso daste conta, eu creo que máis cando vas a fora. Aquí, como estamos acostumbrados, un grupo de pandereteiras, que son como algo tan común, tan normal, que vemos, non lle damos valor, non é iso. Pero, bueno, é algo que está aí, que non ten máis historia. Cando vas fora, e ves a xente o que aprecia a tua música, aí cando das conta da importancia que ten. E somos un país moi privilexiado en ese sentido. Porque aquí a música tradicional ainda se conserva moi viva, moi presente na sociedade. Cando en outros sitios por aí por fora, pois non é tanto, ten unha situación bastante máis complicada, máis difícil. Aí sí que discrepo un pouco con Santi, porque sí que creo que moitas veces non sabemos o que temos, e moita gente non sabe, simplemente non sabe. Agora vendes aí un estudio que se fixe unha mostra en coles de todo o país, unha mostra de 1000 coles, creo que é, e preguntaban os mozos e as mozas cuántos grupos coñecían de música galega. Bueno, os resultados son realmente pues bastante esclarecedores. Básicamente a xente non coñece. Tu dixe un mozo ou unha moza de medio dunha vila dun lugar de Galicia e non coñece, dixe que diga 3 grupos en galego non se pode dicir. E iso é moi significativo, iso fala de como está a cousa. Pero cando sales fora, moitas veces, pois sí, casi parece que lles gusta máis fora, moitas veces que non é profeta na terra, non? Esa frase feita. Entón, pois bueno, así está a cousa, de momento. Vale. Pero si tiñes alguna experiencia graciosa, algún concerto que non lo podíais compartir? Si ahora mismo non me doy conta. Si, supongo que habrá miles de anécdotas, pero... A ver, eu acordame unha en concreto tocando en Barreiros, a Mariña, e que, bueno, a gaita ten varios tubos, non? Non sei, bueno, un dos tubos, a banqueta saliu disparada, non? Estaba tocando e saliu, que dille con tanta forza, con tanta emoción que lle saliu disparada, co cal non había luces no escenario, as luces eran así moi bonitas, pero non alumeaban o chao, co cal eu puxeme a 4 patas dándolle o cu ao público, non? Eu, evidentemente, estaba super nervioso, non me din conta ni que estaba dando o cu ao público. E dali a un pouco veixo que a xente escarallábase da risa e non sabía por qué, estaba super nervioso buscando aquel e ao final, bueno, cando desperto, pues a xente aplaudiu
aplaudín por ese espectáculo, non? Que non tiña nada que ver ca música, pero bueno, de momento pasei mal, agora recordo como unha das anécdotas máis, como dos highlights. Hai momentos nos concertos, probablemente o público non se entera do que pasa en un escenario. Hai pasan muchísimas cousas a veces, e cousas, non sei se catalogadas como graciosas ou incluso preocupantes, pero normalmente o público non se dá conta do que pasa, non? Forma parte tamén do traballo, non? De saber salir de situacións complicadas. Non sei, de repente arrancar unha peza bueno, eu conto tocando con un grupo fai moitos anos, acabamos de tocar unha peza. Bueno, ahora, que queremos tocar agora, chámase, non sei que. O gaitero comeza exactamente co mismo peza que acabamos de tocar. Despide, pues empezamos a tocar, así, flipando así. Nos empezamos a tocar. Sigue tocando, hasta que de repente abre os olhos e empeza a mirar. ¿Qué pasó aquí? Estuve separado, que yo como que afinaba, como si non pasara nada, e desas hai miles, pero bueno, normalmente o público non se entera. Ou sí, polo menos tú intentas que a xente non se entere destas historias graciosas ou máis ou menos. Esta seguinte vai para Xacobeo e era se che gustaría vivir nalgún sitio no rural, como pode ser a Fonsagrada ou a Montaña do Can. Que boa pregunta. Pois mira, eu son mestre de primaria normalmente cando sacas a praza ti andas rulando por aí, non? Entón a min por circunstancias non me rularon nada, só estive un ano de provisional na costa, en Camariñas, e é certo que estive contento. E Santiago, eu vivo en Santiago, que é unha cidade moi boa, moi bonita, chea de actividade cultural, pero tamén é moi absorbente e eu creo que é unha cidade na que un ten que pasar un tempo que ten que pasar e despois creo que é unha cidade na que hai que escapar, ou polo menos así o sinto agora. Entón sí que de un tempo a esta parte levo parado bastante pola montaña de Lugo, é unha zona que me gusta moito, teño amigos e amigas e ás veces penso en pedir unha pergunta, sabedes que podemos pedir como un ano noutro cole, e non o descarto que se xa esta zona, non sei se a Fonsagrada en concreto, pero a montaña de Lugo. Así que gracias por a pregunta. A seguinte, así, como creéis que pode axudar unha festa como a Foliada para un lugar así máis escapado, máis rural como é a Fonsagrada? Hombre, eu creo que todo tipo de actividade cultural, todo tipo que se pode facer en vilas como Fonsagrada son fundamentais. Mirad como está o povo hoxe, non? Cheo de xente, para un ambiente espectacular. E supoño que toda esta xente que ven aquí un día de foliada, pues que dentro de 2 meses pode voltar, porque de verdad vos ao mellor tampouco pasa como a música, non vos dades con todo que tedes. Pero bueno, empezas a subir esta carretera hacia aquí, empezas a subir hacia o alto, e de repente es que parece que estás en un... No sé, de flipar, de verdad, de flipar. Supoño que para vos, pensades que mellor ir fora, salir e tal, eu entendo, é normal, entón nos pasou un pouco eso, son unha vila, un pouco máis grande que a Fonsagrada, pero bueno, non moito máis. Entón teñes ese rollo de irte, de ir a unha cidade, de ver outras cousas, e está ben, creo que además ten que pasar, hai que pasar ese proceso. Pero igual que a música, non sabes o que tedes. Sí, eu creo que falábamos antes bromeando que se hoxe botan aí unha bomba, ala vai o mundo todo da música tradicional de Falo de Galicia, están todos aquí, los chicos aquí a todo o mundo. Entonces realmente foi unha foliada que comezou aí, bueno, quitando estes 2 anos da Covid, que é a 6ª edición, 6 anos, podemos decir. E comezou sendo unha cousa pequena e está aquí todo o mundo, é unha referencia realmente. Dice, está a Foliada Fonsagrada. Así que creo que é realmente importante que se fagan este tipo de eventos e deslocalizar, sobre todo sacar, pois eso, de Santiago, Coruña, Vigo, tal, sacar desde aí, que aí xa hai cousas. Fai falta que a xente saia un pouco da zona de confort, que venga pasar frío. Este debate xa está, desde fai uns anos está existindo, non? De como facer que o rural teña vida, de fixar a población, eso evidentemente hai que facelo co traballo, con posibilidades para os jóvenes, etc. Pero estas cousas de actividades culturales deste tipo axudan muitísimo a que teña vida a Fonsagrada e outros sitios, centros de sitios como a Fonsagrada que tamén necesitan ese pulo que pode dar unha cousa como a Foliada. Sí, porque si, apuntando o que di Santi,
Se esperamos a que realmente a administración faga algo para que aquí veña xente, vamos a... O sea, isto parte de unha asociación de mozos de aquí. E esos mozos que sexan, 4 ou 5 que sexan, crearon isto. En cambio, pues, a administración que está facendo últimamente temos as caixas, que quitan as caixas, pois que se quitan, se recortan en sanidade, se recortan tal, venenche que queren que vayas por rural, pero despois quítanche todo. Entón, como vou ir eu por rural, se non teño ningún onde caer, quero dicir, exagerando, non? Pero cada vez me teño menos servicios, non? Entón, pois quedo en Santiago, que teño ali todo. Como foi este último ano post-pandemia? Bueno, este ano empezou a moverse un pouco a cousa. A pandemia foi durísima para todos, para vos, para nós, para os músicos, para todos foi durísimo. O ano post-pandemia, bueno, parece que algo se empeza a mover, pero bueno, recuperar os niveles anteriores vai dar tempo. Por desgracia, seguramente houve moita xente da música que se quedou no camino, porque realmente tuvo que cambiar, tuvo que irse a outras profesións, a outras cousas, porque xa non podía vivir desto, probablemente non volte. É unha desgracia, que se perda probablemente moito talento, pero que primeiro estaban poniendo copas no de camareros no restaurante porque non pudieron seguir con isto. E súmase, además, vivimos un proceso xa bastante duro antes, a crisis de 2008 para adiante, o mundo da música, a verdad que a situación bastante dura. E encima de isto da pandemia, bueno, imaginados a situación. Pero bueno, nunca chegou que non escampara, vamos a pensar que isto vai a cambiar, isto vai a ir mellor, que vai ir mellor para todos. Sí, pero é certo que o mundo da música é duro, difícil vivir da música galega é máis difícil, e vivir da música galega en período post-pandemia, imaginade, non? É unha odisea. Entón, por eso tamén hai tanto perfil de mestre, profesor, músico, música, non? Eso é un perfil que abunda moito, ves moitos guadi galega, non? Por exemplo, mestre, non? Alonso Casale, mestre, quer dizer que non dá para, o sea, dáche o mellor un tempo, pero non podes depender só da música. Podes, pero se gusta vivir aventuras, métete aí. Pero se queres certa estabilidade económica e poder facer algo máis alá de sobrevivir, a veces, pois, hai que buscarse un traballo. Lo típico, non? Que se búscate un traballo, mas da música... Esta música é unha música un traballo serio. Deixate de soplar gaitas por aí e sácate unhas oposicións. A siguiente pregunta era que gostaríamos de rematar esta entrevista con unha primicia, se poderíais contarnos algo sobre a vosa canción favorita do álbum que sacaron de que tú las vamos a ver. Cal é a túa favorita, Sam? Difícil. Isto non te vou falar. Non nunca falamos disto, non sei. A favorita? Non sei, non podo decir ninguna favorita, como se dice. Queres máis rapapao, vamos. Non sei. Esta na que digo eu, non quero pecar de fantasma, pero creo que o disco está moi ben, creo que nos sale un traballo bastante bonito, bastante xeitoso, creo que en xeral está todo, os temas son bons, están ben tocados, ben arreglados, pero para mí non teño unha especialmente favorita. Non sei, Paco. Eu é que non quero agora tamén eso, decirse papá ou mamá. Gústame moito este traballo, sí que creo que é o mellor dos tres, sen dúbida, de longo,
e creo que todas as pezas é que son moi diferentes. Hasta agora todas as pezas eran de base tradicional, agora tamén evidentemente vemos o tradicional, pero hai composicións, hai arranxos máis elaborados, co cal aquí, claro, a mí gustame todas neste CD. Nosotros sí que che podería decir cuáles non me gustaban, porque había varias, pero neste gustame todas, así que non che podemos decir aí, non nos podemos ver. En todo caso, é moi fácil escoitadelo e vos mesmas venimos decidir cales son as que vos gustan que non. Bueno, pois con isto acabamos as preguntas e podemos facer por esta entrevista. Agradecemos moito o vosso tempo e sinceridade. Tamén dar as gracias ao Museo da Fonsagrada e aos profesores que nos axudaron con este proxecto. Bueno, desexamos que pasedes aquí como anfitrións da Fonsagrada unha gran folía de noite e temos un pequeno retrato. Bueno, muchísimas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Ai, que ben, mira que ben nos ven. Hombre, para acabar a bailar. Olha, Saco creo que canta. Sí, pero nada, eu tengo que dicir que foi un placer e que dá gusto cando as entrevistas están preparadas, porque moitas veces un vai a entrevistas e non están e non sabe, o sea, tú chegas ali e non sabe nin quen é, pero ni sequera fixeron unha búsqueda rápida en Google, Eso son profesionales. Eso, así que parabéns a vos, polo traballo. Y hay que despedida alegre, que me despido cantando.